Pregunta, ten vostede a palabra, señora Fernández. Bueno, eu entendo, bueno, non me veo a contestar exactamente o que quería. O bueno, a persona que vive dentro é unha ocupa, polo que sei. Non vou entrar aí porque non sei. Entón, realmente onde está vivindo? É o que sei, é o que sei. De feito, bueno, me enterei aí pouco, incluso, bueno, que non sei. O vamos a deixar. O que sí, bueno, eu creo que a Xunta sí é responsable e coñecedora, bueno, como xa sabemos, de eso. E despois o que o tema de reciclado, eu, bueno, eu o que digo é unha solución xa, bueno, o me dice que das dúas sentencias, a segunda está recurrida da actual empresa, que polo que sei non é galega. E bueno, aí sobre todo a ver un pouco a opción ou a solución é eliminar, bueno, desplazar eses neumáticos a que la empresa que poda facer a xestión deles. Tampouco sei, teño tamén as miñas dúbidas de si Sogarisa pode solucionar o 100% do reciclado, porque bueno, aí ese é outro tema, ¿no? Non vamos a entrar aí. E despois, bueno, si comentar que a Xunta, bueno, por lei, polo que entendo, si ten que estar bueno, o tanto de, non, de todas as actividades, neste caso, bueno, me dixo vostede que se chamaba a copios históricos de todos os almacéns e si sería responsable, non, do que pasara o día de mañá ou non. Mas que nada, lle digo que bueno, nesa comarca estamos casi como queremos, tenemos de todo, de todo. Xa lle digo, solo nos falta poñer un misto e arde todo a ferrolterra. Moitas grazas.